Os veciños de Monteporreiro agardan que neste 2018 se soterren as liñas de alta tensión que pasan polo centro deste barrio. Levan loitando por este feito dende os anos 90. No 2010 parecía que todo ia chegar a bo porto, pero ao final, entre liortas administrativas, entre o Concello e a Xunta de Galicia, non se acabaron estes traballos. Agora a Xunta di que rematará este proxecto e promete a estes veciños que neste ano se soterrarán estas liñas de alta tensión. Os veciños da zona están escépticos ante esta posibilidade. Entonces, bueno, estamos un pouco escépticos, non se lle dixemos aos representantes que viñeron por aquí, porque ademais agora todos se queren poñer a medalla, agora resulta que o alcalde é o artífice de que se soterra a línea, o PP que goberna na Xunta tamén son os artífices, agora resulta que son eles os verdadeiros artífices desto, e a medalla están pelexando a ver quen se pon a medalla agora porque se vai a soterrar a liña. Nós estamos escépticos, eu xa lle dixen a uns e a outros, en nombre dos veciños, que hasta que vexamos que empezan a baixar os cables non nos queremos nada. Dicen que ahora en este ano que é certo. Vamos a ver, estamos esperando que veñan por aí as máquinas e que empecemos a ver que se baixan os cables. En relación á compostaxe, dende esta comisión de veciños non entenden o reparto que dende a Deputación e o Concello de Pontevedra querían facer. En relación aos composteiros, dicían que non era coherente. Dende esta comisión agradecen que se paralizase a colocación de máis de 20 composteiros neste barrio e o que piden é un reparto máis equitativo. Nos a solución que lle plantexamos é a seguinte, é que nos fagan saber como queren facer o reparto de composteiros a nivel cidade de Pontevedra e unha vez que o teñamos claro como se fai, pois facer un reparto equitativo. Por nós xa se empezou e agora o que pretendemos é que por nós se termine unha vez que se instalaron no resto dos barrios, que con nós que acaben o plan que teñen previsto. Dende esta comisión teñen claro que as cousas non se están facendo ben nin na compostaxe nin na educación para esta materia na cidadanía. Porque o compostaxe conleva moitas cousas. Ten que ter un aprendizaje, ten que ter unha formación para que os veciños sepan facer o que teñen que facer, e, sobre todo, unha vigilancia intensiva sobre o que fan os veciños, porque de todos é sabido que o incivismo reina. Entón, se as cousas non se fan ben, igual non merece a pena facer esta inversión tan grande para non lograr o obxectivo que se pretende. Dende esta comisión de veciños de Monteporreiro, agardan que o Concello escoite e teña en conta as súas reivindicacións, que reflexan, din, a opinión dos veciños deste barrio da cidade. Esta sería a terceira fase. Este xa sería un